O Goberno de Vilagarcía xa escolleu a fórmula para desbloquear a redacción do Pexón paralizada tras a renuncia de Eptisa. Tras escoitar os informes xurídicos dos técnicos, a parte que queda por redactar sacarase a licitación cun contrato menor. Como unha fase independiente, porque é unha fase que está mediada, non estamos en terra de nadie en estes momentos, estamos pola mitad desa fase. Entón, o que quede por rematar hasta a aprobación inicial se levará como un contrato menor. Tras a aprobación inicial, si sería preciso o inicio dun concurso aberto para continuar coas fases pendentes ata a aprobación final. Unha vez que este aprobado inicialmente e chegue esa fase de exposición ao público, que lle quedará ás empresas por facer é ver as alegacións que presenten os veciños de Vilagarcía ao Plan Xeral, ver cales se incorporan ou non ao documento definitivo do Plan Xeral, corrixir ese documento e leválo a aprobación definitiva polo Pleno da Corporación. O que ten claro o Executivo é que non sería lóxico que unha empresa que non coñeza a realidade de Vilagarcía se faga cargo do que resta ata a aprobación inicial. De feito, para eles, a mellor solución era que se encargaran os propios extraballadores de Eptisa, que redactaran o que xa hai do Pexón. Pero a opción da cesión directa foi descartada polos servizos xurídicos. Se os que levan traballando na revisión do Plan Xeral, quero decir, vou invitar os que mellor coñezan a realidade do Plan Xeral de Vilagarcía, non nos podemos olvidar dos traballadores que levan todo este tempo co Plan Xeral de Vilagarcía. E máis, a solución para nós idónea, como dixemos, é que pudiera ser posible xa directamente esa cesión sin máis trámite. Segundo Varela, calculan que o contrato menor pode resolverse nun prazo de 2 meses e non renuncian a ter rematada a aprobación inicial e o período de alegacións neste ano. Agardan, ademais, seguir contando coas subvencións da Xunta de Galicia. Eso está liquidado, a empresa non se lle deben cartos. Agora, hai unha nova fase que hai que liquidar e que, como che decía, espero que a Xunta de Galicia respete esas subvencións, porque ademais si non se van a encontrar con un problema que non lle pasa só ao Concello de Vilagarcía, senón que lle pasa ao 90% dos concellos que estamos en plena revisión do Plan Xeral. O alcalde presentou esta opción ao resto de partidos que forman a corporación. Segundo Varela, a gran maioría apoiou a decisión do Executivo na procura da solución máis áxil. Pola súa banda, dende o Partido Popular, xa cualificaron a reunión de descafeinada pola falta de informes e acusaron ao goberno local de perder tempo para agora entrarlle ás presas.